Berrobambán, Enevelar e Edicións Xerais de Galicia presentan... Trece avisos. Historias para escoitar pola noite. Vivo a poucos pasos de onde nace a néboa. Sobe desde o río, envolve a casa e tarda en esvaecerse. Debe ser esa razón de que o medo ande sempre ao meu redor, tamén polo día. Vexo e non vexo os contornos das cousas, da xente que se cruza comigo polos camiños e ben poderían ser fantasmas que desaparecen de súpeto, á volta dunha curva. De feito, gústame pensar que aínda existen misterios que non podemos explicar, só imaxinar. Cando era pequena discutía coa miña nai porque eu nunca quería ir para a cama nin apagar a lámpada da mesiña de noite. Ela non sabía que viñan visitarme monstros, vampiros, lobos, ánimas en pena na forma de espíritos choróns que se anunciaban cun aire xélido. Eu mantiña os ollos abertos e intentaba pensar noutra cousa, pero escoitaba pasos lixeiros que se achegaban, respiracións e ouveos apagados do outro lado da xanela. Coido que por iso comecei a ler contos de terror e a escribilos. Polo menos podía poñerlles nome a eses medos, pechalos nas palabras e descubrir ou inventar maneiras de desfacerme deles. Todas as persoas temos medo. Ás veces temos os mesmos medos e ás veces temos medos diferentes. Cando a luz fai recuar as sombras, parécenos que non hai nada que temer, ata que volve caer a noite. Na escuridade, asáltanos a sensación de que asexan criaturas terribles, coa malévola intención de facernos dano. Un susto déixanos sin respiración durante uns intres, e sen mobilidade, e sen posibilidade de reacción, como a bonecos ou bonecas nas mans do descoñecido. Sentímonos tan fráxiles, tan insignificantes. Queremos que veña alguén de confianza para dicirnos que non pasa nada, para abrazarnos se fai falta. Os contos de medo intentan espertarnos, manternos alerta, chamar a nosa atención sobre o que aínda non coñecemos. Din que hai avisos que anuncian que algo extraordinario está a piques de acontecer. A miúdo non nos decatamos, agás por uns incómodos arrepíos que sentimos nas costas, unha molesta sensación de que alguén nos observa. Son Paula Carballeira e douche a benvida a 13 avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable para poder dormir pola noite sen temor aos pesadelos. Tres días despois. Estaba a piques despertar. Nese momento no que queres quedar un pouco máis na quentura da cama, baixo o edredón de inverno, cando escoitei 3 golpes, non moi fortes, que me fixeron abrir os ollos. Primeiro pensei que alguén petaba na porta, pero era moi cedo. E os golpes non soaran no piso de abaixo, senón preto de min, na parede ou no cristal da xanela. Tac, tac, tac. Claros, precisos, suaves, como se quixesen que acordase con dozura. Ás veces, a gata pídeme para sair. Eu ábrolle e ela marcha, especialmente de noite. Para volver a entrar, dá uns golpes coa pata no cristal na xanela. Serían eses os 3 golpes.
Non. A gata estaba ao meu carón. Mirábame. As miradas dos gatos sempre me pareceron intrigantes. Teño a impresión de que saben algo que eu non sei, de que vixían o que fago e despois marchan, decepcionados por compartir casa cunha persoa tan parva. Podería ter sido un paxaro. Ou o vento. Podería ter soñado. E de súpeto soaron de novo. Tac, tac, tac. O meu corazón latexaba con forza. Desde que vivo soa, a imaxinación tende a xogarme malas pasadas. Así que o mellor para tranquilizarme sería ir comprobar que non había nada raro. O cristal da xanela estaba cuberto coas pingas da choiva que caera. A paisaxe era borrosa, húmida, pero era a mesma paisaxe de todos os días. Cando me virei, os ollos verdes da gata seguían cravados en min. Nada, ninguén. Vinme obrigada a confesar. A gata saltou da cama e marchou, cun certo desprezo no seu camiñar elegante. Daquela, lembrei. Din que a morte nunca chega sen avisar. 3 días despois de que unha persoa deixe este mundo, alguén escoita 3 golpes. Tac, tac, tac. Non moi fortes. Claros, precisos, suaves. De algunha maneira, a persoa defunta intenta avisar para que reciban a súa visita. Hoxe, cúmprense 3 días da morte do meu avó. Antes de morrer, murmuroume: virei visitarte, para que non me esquezas. Non te esquezo, avó. Por favor, non veñas. Gustaríame poder dicirvos que aconteceu. Se o avó foi visitar a persoa que nos contou a historia, pero só sei o que vos sabedes, é que os gatos ven máis alá das aparencias. Aviso número 1. Golpes na parede. Escoitar golpes na parede pode querer dicir que alguén do outro mundo pide permiso para entrar neste. É dicir, pretende dar unha mensaxe ou simplemente avisar de que está aí, á nosa beira, sen saber que facer nin onde ir, buscando un camiño. No Instituto de Cacheiras, Carla lembraba que lle contaran que os veciños e as veciñas dunha aldea foran a acompañar unha muller moi enferma. A muller estaba no piso de arriba e a veciñanza no de abaixo, esperando o inevitable. De súpeto, sentiron 3 petos moi fortes. Primeiro quedaron en silencio, mirándose, sen saber que facer. Cando reaccionaron e subiron ao piso de arriba, a muller morrera. Historias do ataúde. Doulle entón. Esta sección do podcast leva o nome de Contos do Ataúde porque hai uns anos eu estaba nun colexio no Trabenco, en Leganés, e os rapaces e as rapazas de quinto e sexto de primaria, que ian ter un encontro comigo, recibíronme cun pequeno ataúde de cartón e dentro había pequenos contos envoltiños como en pergameos. A min iso pareceume moi bonito porque en cada conto estaba escrito un dos medos de cada neno ou de cada nena. Eran ideas, eran pequenas anécdotas, eran cousiñas que pretendían darche aí como un pequeno susto literario, se se pode decir así. Temos aquí o ataúde. Vale, y... Ui, que medo. Sí. Pero y ahora como... Porque non vamos a ler todo iso, non? Non, son un montón, pero eu dicía de escoller algún. Vale, escoller sí, algún. sí. Quen escolle conto, entón? Como vai a cousa? Pois unha man inocente non hai. Inocente. Ai, sí. Que rapide. E eu eliso quen o lé. Vale, veña. Vale, ti. Veña. A ver.
E o ganador é... Ás veces soño coas cousas que me acontecen durante o día, como onte. Onte tiven un pesadelo. E que te deixa así, non? É que os E xa está? Sí, xa está, porque son así. Son Curtiños, haikus sí, de medo, sí. de medo. Claro, que a mí pareceme super profundo, Porque ás veces soño con cousas que me acontecen durante o día, e se tivo un pesadelo, Sí, que lle queda- acontecería? Claro. Desacugante. A mí pásame moito eso. Pásame que sempre soño con cousas que estás na cabeza, ou como que revives cousas, non, do día, pero nunca un pesadelo. O sea, nunca... É certo. Bueno, hai cousas que transformas, claro, pero son Claro. Pero que pena, porque me molaba que se Saber explayase, máis un poquinho máis, ter máis non? datos, non, sobre... Sí. Está en 4 liñas. A intriga. É como un final dun conto de terror ou dunha película, non? Que che deixa aí como, Como para a segunda parte. efectivamente. Malditos finais abertos. Péchaos, péchaos. Pois eu creo que tamén a xente que nos escoita podía facer isto Eso era o mesmo. que che iba a propor agora, non? Que igual podíamos facer isto ou proporlle a xente que nos está escoitando que fixese os seus contiños breves. E non teñen que contar toda a historia, simplemente é unha pincelada. Unha cousiña, sí. Vale. Sí, eu creo algo que moi máis breve, que... igual podíamos facer un sorteo, Mm. non? E cada semana, pois eu que sei, o mellor podemos sortear un dos libros, por exemplo, pareceche? Pareceme, claro. 13 libros, non? Un por semana. Boa idea, sí. Sí, así a xente non ten que escribir moito, pero sí que ten que escribir ben, condensado e que dé a medo. Estás poñendo Eso unha xa... presión. Va, entón que quedamos así, hasta o seguinte... Quedamos así, o sea, as persoas que nos escoitan, vivas ou mortas, que queiran compartir connosco algún medo que teñan ou algo que pensen que lle pode dar medo a xente, que o envíen, non? Que o envíen polas redes sociais, a @bambam, e sorteamos un libro. Veña, veña. Por que redes sociais? Instagram, Facebook, Facebook está dando a razón, vai ser Facebook é para xente Para morta. xente... números de voz. Para que non contedes con que... Queremos incluir a todo o mundo, non? Voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares, voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaxinan e os comparten. Persoas que para nós, de algún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Hoxe en Voces desde o Alén contamos con Iria Fafián. Ela é a ilustradora de 13 avisos contos para ler pola noite, publicado na colección Sopa de Libros de Edición Xerais. Estudou Belas Artes en Pontevedra, Altea e Angulem e especializouse no eido do debuxo e das artes gráficas. Desde hai uns anos, a súa actividade profesional xira arredor da ilustración e do muralismo. As súas ilustracións foron seleccionadas para o certame Iberoamérica Ilustra no 2016 e na Bienal Ilustrarte do 2018. Sobre as ilustracións que realizou para o libro 13 avisos, di: parte do meu imaginario xira arredor do misterio e do mundo que non se ve a simple vista. Aquí puiden desenvolver ese imaginario escuro que non sempre é benvido nos libros infantís e juvenís, así que me sentí moi cómoda. Empezamos sempre preguntándolle a convidada ou o convidado se lembra a primeira vez que tivo medo ou a primeira lembranza que se che veña á cabeza dunha sensación así de medo. Pois a ver, eu a primeira lembranza que teño é na miña casa tiñamos unha máscara de entroido que me daba terror. Eu lle chamaba o carafea e dábame moitísimo medo. Entón, asegureime de ir con miña nai a tirala ao cubo da basura e teño ese recordo como de dicir, vale, o carafea vai desaparecer, xa non vai volver nunca máis. E de pechar a tapa do contenedor e soltar ese medo, pero dábame pánico. Ajá. E logo supoño que habería outras, non sei, outros medos así de pequena, porque os meus pais sí que me contan que moitas veces eu aparecía
ao lado da súa cama con unha presencia en silencio, sin dicir nada, simplemente respirándolles ao lado. Bueno, aí os que sentían medo creo que eran eles, máis ben. Si ti non lembras por qué? Porque te ibas ali a onde a eles? Non me lembro, supoño que serían pesadelos de pequena, igual co cara fea, vete a saber. Mira, isto que estás comentando, non, das máscaras, son así como formas físicas concretas. A máscara, polo xeral, como nos quita a expresión da cara, pois sempre dá medo, non, que agocha detrás das máscaras a propia expresión das máscaras. E ti, como ilustradora de 13 avisos, pero tamén no teu traballo, que dificultades afrontas a hora de representar plásticamente os medos? Pois, a ver, é certo que o medo e o misterio non é a primeira vez que o intento tratar. Digo intento porque resultame como un tema complicado, precisamente por isto, por como representalo. A primeira dificultade que atopo penso que é fuxir dos estereotipos, non? Culturalmente, pois hai como unha liña central que marca estéticamente ou conceptualmente o medo, e sorteala, pois, para min é o que é difícil. Buscando así referencias, pois foi o imaginario xaponés este do ukiyo-e, que é como, bueno, a representación do mundo fantástico, misterioso xaponés, dos espíritus e todo isto. Logo, chegou un día ás miñas mans un libro que se chama Kwaidan, que tamén é xaponés, que é como unha antoloxía de relatos e contos de medo. Ese encantoume. E claro, sempre son imaxes moi suxerentes, porque non é un terror directo, nin sanguinario, nin nada, é como que deixa entrever as cousas, non? Que ao final o que dá máis medo, non? A sensación de descoñecer e non acabar de ver as cousas. Entón penso que nas imaxes, por exemplo, para 13 avisos, procurei non ser nada explícita ou ir a pequenos detalles que suxiren. Sí, eso é moi interesante, o da evocación, non? O da suxestión do medo, pois a partir de imaxes ou, no meu caso, a partir das palabras, pero sí que intentas suxerir máis que dicir ou máis que mostrar, non? Intentamos tamén, cando falamos con Bosco, que a xente que nos escoita pois vos coñece un poquinho máis, non? E a mí gustaríame saber cales son as túas formas do medo. Quero dicir, que referencias pois literarias, cinematográficas ou mesmo no teu eido nos podes comentar? Pois as dúas que comentaba, sobre todo de imaxes, o ukiyo-e, e logo a traducción que fixen eu da representación do medo, para min son como formas volátiles que non están moi definidas, pois así como espíritus flotantes. A nivel literario sí que teño algunha referencia máis directa, como esta de Kwaidan, que conste que é un tema que me custa atopar, atopar material para ter referencia, porque vexo que hai como unha tendencia como moi marcada do terror, non? Entón, sí que me gusta darlle unha volta e ir a cousas menos mainstream, digamos, non? Un terror máis misterio, diría, sí. Unha curiosidade que eu teño, a ti contábanche contos de medo, ou ben na túa casa, ou ben amigas, amigos, lendas urbanas, non sei? A ver, na casa directamente non, pero se o pensas, os contos tradicionais son bastante terroríficos. Aínda que non estean catalogados como terror, home, o abandono dos nenos no bosque, hai todo un trasfondo de medo. O lobo tamén é unha figura así como de medo, pero claro, oficialmente non, porque non son de terror. Logo creo que sí, que todos pasamos nunha época así na adolescencia ou preadolescencia, que cando empezas a xogar así co medo e a contar historias e como a poñerte nesa situación de alerta, porque sin querer, claro, o medo é como unha reacción física tamén, estás como en alerta e calquera mínima historia ou ruidiño ou tal xa te fai saltar, non? Bueno, sí, coas amigas na adolescencia sí que temos xogado así, a ese ámbito. Así, cousas como espiritismo ou cousas así que se facían, ou non era o voso caso? Nunca cheguei a xogar a Ouija nin nada polo estilo, penso que porque nunca me atrevín, porque ofertas sempre houbo, pero nunca o acabei facendo.
pero sí, contar historias, vivir momentos bastante surrealistas, de que crees que estás vendo algo que, bueno, non sei se é suxestión ou realmente hai algo. Sempre tamén pedimos para pechar a entrevista se nos podedes contar algo que vos non un conto, sino algo que vos acontecera realmente, sí que vos provocase medo, non? Que vos provocase esta sensación así de terror. Pois precisamente si, estando cunhas amigas na adolescencia, bueno, preadolescencia diría, estábamos así con este ambiente de estar contando historias, pois as típicas historias de medo, de que hai alguén debaixo da cama, de que non sei que na oscuridade. Era pleno día, estábamos na casa dunha amiga, estábamos na habitación da súa irmá, recordo, e había instrumentos colgados polas paredes, había unha guitarra. Estábamos así con ese ambiente xa de pelos de punta e alerta, e de súpeto a guitarra sonou. Non sabemos por qué, se deu destensar unha corda ou algo, e fixo trin, e saímos as 4 correndo a rúa sin zapatos, berrando moitísimo, non entendíamos que estaba pasando, porque, claro, para nós estaba dentro do noso contexto do que estábamos falando, entón foi unha cousa dos espíritus, vamos. Sí, foi bastante terrorífico. Agora xa o conto como, bueno, unha tontería de nenas, pero nese momento de verdad que pasousenos ao cabo de moito rato, o medo. Claro, si, son cousas que van quedando aí, que por eso se conta moitas veces, non? A xente que nos dedicamos a escribir ou a calquera cousa artística, despois lle das unha volta a iso e aí está o xermolo das historias. Sí, supoño que tamén que se ve moito no teu libro, hai como un análisis de os grupos de medos, non? Que ao final son universais, porque a non ser que haxa fobias concretas, pero hai como pautas habituais, vamos, o medo. Antes de despedirnos, xa por curiosidade tamén miña, claro, como eu vin as túas ilustracións que trata moito eso que ti comentabas, non? De suxerir máis que mostrar, e partimos dun imaginario bastante común, pois a hora da Santa Compaña, por exemplo, sobre todo no conto este da luz, non sei se tiveches algunha dificultade a hora de escoller que imaxes rescatar do conto ou cara onde querías ir de cada historia, porque creo que hai unha ilustración por historia, máis ou menos. Sí, hai unha por historia. Penso que neste proxecto non me foi moi difícil porque a narrativa xa me suxería imaxes. Sí, algunhas tivenlle que dar máis voltas, volver máis ao texto, pero bueno, sempre fago como unha primeira lectura rápida e anoto as primeiras ou debuxo as primeiras sensacións ou imaxes e logo traballo sobre elas. Obviamente non de todas a primeira, algunha suxerencia, pero si houve como algunhas historias que sentín bastante arrepío, por certo, tamén teño que dicir, de estar lendo o libro e ter que mirar para atrás e dicir, vale, non hai ninguén, ese ruido foi o meu can, todo está ben. Pero sí, foi un placer ilustralo, a verdade. Gustoume moito a temática, ademais. Viña de facer aí relativamente pouco tempo o meu proxecto persoal de Caixas de Luz, que tamén trataba un pouco o tema do misterio. Foi moi guai facelo, a verdade. Pois igualmente, porque sempre é precioso cando che propoñen alguén para traballar, pero é moi bonito ver cara onde vai cada creadora neste caso, non? Cara onde vas ti, como conflúen os nosos universos. Ou sexa que moitas gracias, Iria. Unha por falar connosco hoxe, polo teu traballo. Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasedes unhas boas noites e un consello: non fuxades do medo, espantádeo.